Naquel outono de 1976, todas as tendencias políticas procuraban reunir forzas para a batalla. Legalmente, o entramado institucional do franquismo seguía en pé. Na dereita, Fraga, partidario sempre dunha reforma moderada, intentaba agrupar a maior cantidade posible de franquismo reciclable, fundando en outubro a Alianza Popular como federación de partidos. Era, como se recordará, unha coalición electoral formada por 7 partidos, os chamaban entonces os 7 magníficos. E estaban máis organizados, funcionaban mellor algúns dos partidos que a propia coalición no seu conxunto. Claro que eses partidos non funcionaban igual en todas partes, de tal maneira que, por exemplo, en Galicia funcionaba ben ADE, que presidía Antonio Ramilo, e funcionaba bastante ben Reforma Democrática, que presidía Castor Alonso, e, en cambio, había moitos dos outros partidos da coalición que non funcionaban en absoluto. En outras zonas era ao revés. En términos generales, a Alianza Popular naquele momento era un partido moi desestructurado e moi desorganizado. Tratábase de traer a coñecida liberdade, pero con orde. Quiero decir que los que estamos aquí creemos en la democracia, pero creemos en la democracia con liderazgo. Creemos en la democracia con ley, no en la democracia libertaria. Creemos en la democracia, creemos en la democracia con orden. Y creemos en la democracia, en definitiva, con autoridad. A mí me pareceu que un grande exemplo de todo o século XIX foi os bandazos de extremo a extremo. Aí se pasaba dun régimen como o de Narváez a unha situación como a da República Federal, para entendernos, e por ese camiño non se tiña avanzado moito. Entón, pareceu lógico que, obviamente, non nos tocaba a nós organizar a esquerda, sí, intentar accionados con ela, e estuvo a miña presentación do señor Carrello no Clube Siglo XXI, pero evidentemente de organizar o que en España nunca foi fácil. Recordemos que o nome de moderado en España foi unido á figura do xeneral Narváez e así sucesivamente. Había que organizar algo que finalmente resultou e que aí está, e que hoxe é a forza principal do país. Podríamos decir un centro-dereita moderado, aberto, reformista, capaz de ser homologado e entenderse con outros partidos semellantes que xa existían noutros países, sobre todo nos anglosaxóns. Bueno, pois ese foi o intento. E, efectivamente, o intento funcionou. Pero non era esta precisamente a saída pola que abogaban os antifranquistas de sempre. As esquerdas estatais, ao tempo que mantiñan alta a tensión nas rúas, nas fábricas e nas universidades, continuaban agrupándose para incrementar a súa capacidade de presión a prol dunha ruptura democrática, isto é, da abolición sen máis das institucións franquistas e da apertura dun proceso constituinte sen condicionamentos previos. Con tal fin, a Táboa Democrática Galega integrouse en outubro na Plataforma de Organizacións Democráticas de España. Con todo, estas esquerdas xa daban algúns indicios de que podían transixir dabondo, sempre que se lles concedese o lugar adecuado no novo sistema. A ruptura democrática consistía en romper, en rematar coa ditadura de Franco, establecer un goberno provisional das forzas democráticas que puxera as bases dun sistema democrático avanzado e dunha democracia avanzada no noso país. Certamente hai unha polémica sobre si, porque ao final produxose unha reforma democrática, non unha ruptura. Eu creo que os motivos deso foi que nós non pudemos, no argot de entonces e de agora, acumular as forzas suficientes para derrotar a ditadura pola vía da ruptura e do establecemento dun goberno provisional representativo do conxunto da democracia, das forzas democráticas, e tamén por motivos internacionais. Eu creo que as grandes poderes internacionais, particularmente europeos e norteamericanos, non querían unha salida italiana coa hexemonía, por exemplo, no terreno sindical de Comisións Obreiras e no terreno político do Partido Comunista, é dicir, unha salida, un esquema italiano coa hexemonía na esquerda do Partido Comunista. E, por lo tanto, tamén o Partido Socialista, que era moi débil entonces, a UGT, etc., colaboraron a reforma e non sumaron as forzas a unha alternativa política de ruptura democrática. Pola súa parte, a esquerda nacionalista seguía a facer a guerra pola súa conta. Sobre o fondo continuo das manifestacións a prol da democracia, da amnistía, da autodeterminación de Galicia e da defensa do medio ambiente, mantiña ergueita a bandeira das bases constitucionais que implicaban unha ruptura aínda máis drástica. Pero a unidade de acción do nacionalismo durou pouco.
coincidindo cunha crise interna da UPG, en novembro o Consello de Forzas Políticas de Galicia entrou nunha crise terminal. Foi unha realidade moi importante, unha alianza política de moito significado na época. A súa desaparición eu creo que foi motivado no inmediato por un elevado sectarismo por parte de algunhas das forzas componentes dese Consello de Forzas Políticas Galegas. Faltou xenerosidade política, faltou sobre todo visión a medio prazo da importancia do mantenimento dunha alianza desa natureza. Houbo demasiada presión das circunstancias do momento e houbo demasiada presión dos intereses partidistas de tal ou cal forza política. Ben é certo que, visto hoxe con perspectiva histórica, outro dos problemas que tiña o Consello era que tal vez non existía unha forza social na sociedade galega, en Galiza, capaz naquel momento de apoiar esa saída de ruptura co franquismo que preconizaba o Consello de Forzas Políticas Galegas. A desaparición do Consello de Forzas Políticas Galegas privou o nacionalismo dun medio para influir con certa forza na dirección dos cambios que se aveciñaban. Uns cambios que non atinxían só as institucións políticas. Ceibe das mordazas da dictadura, a sociedade xeraba os movementos de emancipación propios do noso tempo. Para empezar, o das mulleres a prol da igualdade en todos os ámbitos. O feminismo, digamos, a militancia feminista xorde no ano 75, que ademais foi o ano internacional da muller, non? Foi en Vigo onde se fixeron as primeiras xuntanzas nun despacho dunha abogada amiga, e aí se iniciaron as primeiras xuntanzas e dai xordiu a AGM, a Asociación Galega da Muller. Había que loitar por cousas que agora nos parecen, bueno, pois do século pasado. Recordo a manifestación pola adúltera de Vilaxán, en contra do adulterio, a favor do divorcio, de cousas, xa digo, que pola patria potestade das mulleres, cousas que están moi superadas. Eu considero que, así como noutros aspectos políticos, vemos que aqueles presupostos desapareceron e que agora estamos nun ambiente, nunhas categorías moi diferentes, estamos no capitalismo global. En cambio, no aspecto do feminismo, o feminismo foi avanzando e o feminismo é un logro terrible, é dicir, foi o gran movimento do século XX e continúa no século XXI. Aqueles presupostos iniciais nos que parecía que asustaban a todo o mundo, agora son, pois, cousas moi evidentes, non? Para unha grande parte da poboación. Pola súa parte, os sindicatos aínda ilegais aplicaban todo o aprendido na clandestinidade para espallaren con rapidez as súas organizacións. Eu recordo que as reunións que facíamos a nivel de Galicia, pois era salir daqui un sábado pola mañán ou un domingo pola mañán ás 8, montado nunha moto en inverno, tapándonos como nos podíamos, envolvendo as pernas en periódicos por culpa do frío que pasábamos nunha Vespa. E chegábamos a Órdenes, que era onde nos xuntábamos con os de Vigo e máis con os da Coruña e máis con se viña algún de Ourense ou algo así, e ali nun monte, con uns paraguas metidos nos medio dos toxos, ali facíamos toda a elaboración da estrategia sindical que teníamos que seguir en Vigo, en Ferrol, que teníamos que ir a Coruña.